O son dos palillos soou a éxito na primeira xuntanza de palilleiras en Lugo, organizada pola Deputación e Concello e impulsada pola Asociación Agulla Máxica. Porque claro, vamos por aí, entón vamos a moitas xuntanzas. Entón sempre nos dicen, oye, pero que en Lugo non se fai unha xuntanza. Entón dixemos, pois aquí o amor propio pícanos e vamos a por el. Moi organizado, moi tranquilo, hasta temos a suerte que facía calor e veunos esta oliña de fresco. A golpe de abanico por mor das altas temperaturas, puxéronlle melodía a esta banda sonora na Praza do Seminario 300 palilleiras de toda Galicia, Asturias e Castela León. Pois vimos de Sarria, unha asociación que se chama Camiño de Santiago, e bueno, nós tamén tivemos a nosa palillada o 3 de maio. E bueno, e aquí andamos colaborando cas compañeiras. Un intercambio no que poñen en valor esta arte en vivo do que viviron moitas mulleres. Estou facendo un borde, unha beiriña para unhas servilletas. Estos son kilómetros que necesito facer e podeme levar meses. Esta é moi estreitiña e faise máis rápido, pero bueno, ainda así leva tempo, sobre todo que teño pouca habilidade aínda. Agora, un hobby ao que se suman moitas. Cada vez hai máis asociacións e parece que está outra vez en auge. Un auxe que aumenta en encontros como este. A xente anímase, ao verte palillar, pois hai unha nena que está palillando aquí con a Asociación Ribera Sacra que foi vendo unha palillada en Monforte, e apuntouse. E foi vendo unha outra tamén. Porque palillar proporcionalles Moito relax, moito. En encontros como este coñecen xente e lugares. Vamos a moitos sitios, quer dicir, recorremos Galicia e a zona de Ponferrada tamén. Vamos tamén a xuntanzas. Eu traballei aquí fai moitos anos e facía moitos anos que non viña a Lugo. Está moi bonito agora, Desde cando eu estuve a primeira vez hai 39 anos xa cambiou a cousa, a millor. A xornada forma parte da programación que o Centro de Artesanía e Deseño desenvolve co palillar e que inclúe obradoiros e unha mostra na Capela de Santa María. Un bo exemplo de que cando a arte do palillar se xunta coa moda e a decoración, saen pezas tan exclusivas como a estes traxes de cerimonia e rexionais, obras de varios profesionais galegos. A mostra está aberta ao público nos horarios que ven na pantalla.